Entre todos os veciños, alguén, unha, que lles complica completamente a vida. Bueno, nesas leas veciñais non nos podemos esquecer dos animais, que sempre están polo medio tamén, que se non son as vacas, que son as cabras, que se lle meten aí nas fincas dos veciños, en propiedades alleas. Pero son as culpas dos animais? Non, a culpa non é dos animais, a culpa é dos donos, os donos que non os atenden, e despois pasa o que pasa, que teñen a lea durante meses e anos ás portas da súa casa. Poño que vos na casa exactamente igual, non podemos quitar ollo dese rescate, segundo a segundo, minuto a minuto, ata conseguir que todas pudesen salvarse. Case todas. Cun helicóptero tiveron que facelo. Bueno, a verdade é que, facendo así lembranza, botamos un pouquiño a vista atrás e vemos que contamos cada día tantas historias en tan pouco tempo que é verdade que non nos dá para pararnos en todos vós, para escoitarvos ben, para profundizar e para coñecervos moito. E claro, Quique, vos te ti a pensar e dis, sobre todo nos nosos maiores, non? Cando nos achegamos a eles, cando tentamos coñecelos, queremos saber máis e, sobre todo, queremos saber o segredo da longevidade, porque anda que non coñecemos a centenarios neste Hora Galega esta tempada. Ti e máis eu... A ver... Falemos claro, que xa nos coñecemos ben e hai confianza. Ti e máis eu, é ben difícil que cheguemos a velliñas centenarias. Que dirás, eu pretendo. Eu estou me botando moitísimas cremas na cara comendo zampado. Por certo, que temos que explicarvos por que hoxe está un pouco o plato en obras. Porque estás en riba dunha escaleira, aquí. A xente na casa dirá, oye, que estáis facendo? Bueno, marchamos de vacacións 2 semanillas, 2, 3, por aí máis ou menos. Entón, claro, pois como a vos, aproveitamos un pouco para facer pequenas reformas na casa e nos collestes hoxe un poquinho xa comezando todo. Dicíamos que non íamos chegar a ser velliñas centenarias, pois xalá que sí. Nos non, pero mirade, Antonio, aínda que xesa por contagio, reporteiros e reporteiras que ten este programa, fai todo o que pode para que se arranxen as cousas, pero tamén é certo que temos aí algunhas espiniñas cravadas que aínda non somos quen de solucionar, pero prometemos que a volta imos seguir aí dando caña, porque tamén nos está... Bueno, pois que falan de situacións vulnerables, de pois por temas, por exemplo, de enfermidades raras ou por temas de... O propósito, ser... Cando vou, se me permitides, digolle moitas veces, facede barullo, porque non vos queda outro remedio que berrar e termina, bueno, pois moitas veces funcionando. Nos sempre estamos aí para darlle voz a todas esas historias, pero é verdade que cando esa historia se enquista, como dis ti, Emilio, pois volvemos e volvemos a ir, ás veces que faga falla, precisamente para que eso se solucione. Non sempre pasa. E hai algunhas historias ás que lle temos especial cariño e que padecemos con eses veciños, como por exemplo ese edificio destruído por completo en Viana do Bolo. Bachata ben, regular, eu creo que Quique Morales se vais de paso. E agora, levanto a perna. Sigue un pouco para atrás, levanto a perna. O programa que sabe bailar moi ben Muñeira. Tería que levantar... Tipe, para galego, pero pouco me quedou. Comprometémonos a volta a traer un día a semana a alguén que nos aprenda a bailar Muñeira. Que nos ensine. Que nos ensine a bailar... E nos aprendemos. Baile galego. Vale. Sí. Veña. En serio? Veña. Un día a semana... Ti saberás que eres tío director, tens que mandar... Rematamos agosto sabendo bailar... Non bailar, pero movendo un poquinho, facendo 4 puntos da muñeira. Veña. Sí? Veña, perfecto. Para que? As novas que tivemos que dar de temporais neste país durante esta tempada. Pero non só temporais que chegan e pasan, senón temporais que destrozan vidas e destrozan vilas enteiras e que deixan a xente dun día para outro sen absolutamente nada. E aí tamén están os micros do Hora Galega, aínda que non podamos facer nada máis que acompañarvos e que os usedes para desafogarvos. Docentos non, milleiros e milleiros. Moita xente, pero o micro vai cambiando, ben o sabedes, o Hora Galega vai evolucionando tamén. E nós hoxe queremos darvos un adianto moi pequeniño do que vai ser a próxima tempada, porque sí, señores, volvemos a próxima tempada. Con cuidadiño, home. É que está ben novo. Claro, ainda non cedeu. Ainda non está cedido. Entón pasoulle isto. Queda ben, non? Queda perfecto.